Rosalía de Castro, Asorei, Domingo Fontán, Alfredo Brañas, Cabanillas e mesmo o grandioso Castelao. Todos eles descansan aquí, no Panteón de Galegos Ilustres, pero notamos a ausencia dun galego inmenso e universal, Fray Rosendo Salvado. Rosendo Salvado foi un misioneiro benedictino, músico, escritor e emprendedor, fundador da misión de Nova Nursia en Australia Occidental, cusas aventuras compiten cos grandes viaxeiros e exploradores como Cook, Darwin, Humboldt ou Livingstone, o famoso misioneiro anglicano que xa levaba 4 anos en Sudáfrica cando Salvado parou por primeira vez en Cidade do Cabo. Durante todo o século XIX, Rosendo navegou máis de 100.000 millas, arredor de 187.000 kilómetros, pois cruzou 10 veces os océanos Atlántico, Índico e Austral, levando e traendo entre Europa e Australia descubrimentos, achados, música, cultura, botánica e sensibilidades que inspiran un novo humanismo, o encontro co outro. Salvado, un galego universal no país dos canguros, bispo e amigo dos aborises, adiantado defensor dos dereitos humanos, alí e aquí, porque a súa viaxe é como un boomerang, de ida e volta, e segue sendo hoxe en día fonte de inspiración e exemplo no século XXI. Non sei vos, pero eu morro de ganas de marchar a Australia e seguir as súas pegadas. Rosendo Salvado, capítulo 1, o Livingstone galego, de Tui a Terra Australis incógnita. O século XIX non foi fácil para Galicia e España. Guerras, saqueos, fames... Durante a invasión napoleónica, franceses, ingleses e galegos combateron nestas paraxes entre Galicia e Portugal. Os heróes de Ponte Sampaio, a batalla de Elviña. En 1808, Napoleón chega ata as portas de Galicia, antes de acudir ao asedio de Moscova, e a guerra continúa ata a súa derrota na batalla de Waterloo. Neste contexto histórico, o 1 de marzo de 1814, nace en Tui un neno que, andando o tempo, chegaría a ser monxe, músico, escritor e, sobre todo, descubridor de novas fronteiras na Terra Australis. Rosendo Salvado e Rotea. O 1 de marzo é para min un día memorable por 4 razóns. É o meu aniversario, é o meu santo, é o primeiro día que celebrei unha misa e é o día en que se fundou Nova Nursia. Eu creo que a herdanza de Salvado para Tui, para Galicia, para España, se me permites casi para a humanidade, é moi importante en varios aspectos. En primer lugar, porque a súa vida é casi unha epopeia, realmente unha aventura con tintes realmente impresionantes, porque coas distancias que había, coas dificultades de comunicación que había en aquel momento, etcétera, etcétera, Salvado consigue montar ali en medio do deserto australiano unha abadía europea con todas as novedades, con todas as... En ese sentido me parece xa admirable a dimensión de Salvado, ya que solo fora por eso, por ese empeño del de facerse aborixe cos aborixes e, por tanto, traballar na súa promoción, na súa cristianización, pero que significaba tamén unha dimensión completa da persona. Pero que Salvado, na mitad do século XIX, afirma algo que entra en contradicción con todo o que se decía en aquel momento. Afirma que só existe unha raza humana
que todos somos iguales. En aquel momento en que todas as sociedades científicas, todos os grandes pensadores defendían varias razas e defendían a superioridade dunha raza sobre outras, hasta o punto de que os propios aboríxenes non eran considerados prácticamente nin persoas polos cultos europeos que chegaban a Australia, Salvado fai unha afirmación realmente portentosa e que sigue sendo actual para hoxe en día. Só existe unha raza humana, somos todos iguais. O pequeno Rosendo vive neste barrio de Río Muíños unha infancia de posguerra, fronteiriza e esquiva. Tui era daquela a capital dunha das 7 provincias do Reino de Galicia. Diócese con bispo e unha impoñente catedral na que o seu pai, Pedro Salvado, era salmista e sochantre. E por cuxas naves e claustro rebule Rosendiño. No mundo enteiro non hai unha terra que iguale o deleitoso e fermoso cadro que ofrece a vista de Tui co seu ameno, fértil e dilatado val sobre o río Miño e a veciña terra de Portugal. A véspera da festividade do apóstolo Santiago, Rosendo Salvado ingresa no mosteiro benedictino de San Martiño Pinario, en Santiago de Compostela, onde xa está o seu irmán máis vello, Santos. En aqueles días, a 20.000 kilómetros de distancia, fundas a colonia do río Xuan, a que algún día chegará Rosendo. Con 15 anos foise a San Martín Pinario. Ali foi onde comezou a súa formación monástica, pero el tiña claro que quería ser músico, así que aos 2 anos foise para o mosteiro de San Juan de Corias, en Oviedo, e formouse co organista máis célebre da orden benedictina en España, que era o padre Copas, e ali recibiu toda a formación sobre órgano. Tanto é que cando regresou de novo a Santiago, no mosteiro de San Martín Pinario, nomeárono como organista oficial. Foi moi importante para Salvado cando ele estivo en Cava de Tirreni, en Italia. When Salvado moved to Cava, and he moved to Cava when his own monastery in Spain was closed down, but in Cava he was exposed to the influence of Italian music, Italian opera, and he had a great love of this, and it influenced his own melody and his style of writing, and certainly some of his greatest works were composed while he was living in Italy, in Cava, and we see that there was great love of Salvado as a composer and performer, and the people flocked to Cava Monastery to hear him playing on the organ, and the compositions which we have, which are kept at Cava Monastery, certainly show that this was one of his great times of flourishing, that he was a friend, he was known by the nobility, the royalty of Italy, and that his work there was highly esteemed. Malos tempos para a lírica monacal. En 1833 morre o rei Fernando VII e, con el, caen pola borda da historia 10 anos negros de absolutismo e parte do antigo réxime. 2 anos despois, prodúcese un feito relevante. O goberno de Mendizábal suprime os conventos en toda España. Aquel verán de 1835 pechas a abadía de San Martiño Pinario. Parte da súa biblioteca e estes preciosos andéis barrocos
nos que Rosendo estudou sendo novizo. Sálvanse do espolio e consérvanse na Biblioteca América, da Universidade de Santiago. Rosendo e o seu irmán Santos volven á casa. Pero en Tui a desamortización tamén clausurou os conventos de San Francisco e Santo Domingo. A política española mantense alterada e tensanse as relacións coa Igrexa Católica. O mozo inquieto que era Rosendo procura unha saída para a súa vocación e, aos 24 anos, embarca no porto de Vigo cando o catalán José Benito Serra rumbo á abadía beneditina de Cava de Tirreni, na costa amalfitana, cerca de Nápoles. A seguinte viaxe precisamente foi a Cava de Tirreni, o mosteiro en Nápoles. Nese momento, despois de recibir a orden como sacerdote, foi nomeado xestor e tamén organista oficial do mosteiro. Salvado era unha persona moi recoñecida, seguramente moi respetada en Cava de Tirreni, porque podemos imaginar o nivel cultural musical en Italia en aquela época, e, sin embargo, foi el o elexido para ser o organista oficial no mosteiro. Tanto el que Salvado o que fixo foi persuadir o abad de Cava de Tirreni para construir un órgano na abadía. Tardaron 3 anos en construílo, pero o conseguiu. Porque eu digo, Rosendo que é o que non conseguiu na súa vida, non? A estancia na abadía de Cava é decisiva na vocación musical de Salvado. Trata compositores ilustres, como Mercadante, e escribe composicións de estilo italiano prerrománticas, como a partitura para voz e piano dedicada á señorita Giordani. Fala sobre a educación musical de Rosendo Salvado. So, Andrea, Salvado entered his monastery when he was only 14 years old. He was already a talented musician at this time, and they recognized his great potential. So his main education specialty was music. And so he was trained to a professional level as a musician. This included both performing on the piano and the organ, as well as composing music. And it was this that he specially excelled at. And he was able to devote his life to his great love of music, and all of this to the glory of God. Rosenda completa os estudos en Roma, onde é ordenado sacerdote, e o día do seu 25 aniversario canta misa. Entrementres, o pai do evolucionismo, Charles Darwin, publica en Londres o seu libro Viaxe dun naturalista ao redor do mundo, que relata a viaxe do Beagle ata Australia, que por aquel entón se denominaba Nova Holanda. Pero non adiantemos acontecementos. Estamos en 1840. Católicos, anglicanos e protestantes compiten por evanxelizar tribus exóticas, desde a China e África ata o Pacífico. O galego Rosendo Salvado e o escocés David Livingstone, nacidos con apenas un ano de diferenza, seguirán vidas paralelas. Misioneiros e exploradores, os dous serán escritores de éxito cando publiquen as súas memorias. Mentres Livingstone explora África, o Vaticano impulsa novas misións en terras distantes. E no verán de 1844, dous intrépidos novizos alístanse como voluntarios para a descoñecida Australia. Durante a noite foinos imposible pegar ollo. A imaginación transportábanos de continuo ás misións. Viámonos entre os salvaxes e tocábamos xa os perigos e tamén os consolos que a estes lle seguen. E tomamos a irrevogable resolución de nos consagrar enteiramente ás misións entre os salvaxes. Antes de partir, Rosendo e Serra reciben a bendición do Papa Gregorio e 3 días despois emprenden unha longa viaxe.
Pero como se viaxaba dende Roma a Filipinas, China ou Australia a mediados do século XIX? Ainda faltaban decenios para a invención do barco de vapor transatlántico ou transpacífico neste caso. Imaginar esa primeira viaxe de Rosendo Salvado e Serra xuntos a bordo dun barco con 30 novicios franceses e ingleses e 6 monxas irlandesas é algo asombroso. Os futuros misioneiros embarcan en Roma cara a Marsella, seguen ata Lyon e París, cruzan o Canal da Mancha e chegan a Londres, onde visitan a Catedral de San Paulo, a Abadía de Westminster, o Parlamento e moitas outras cousas preciosas que non teño como propósito contar. Escribe Rosendo, deixando claro que non está ali como turista. Durante 2 meses, Rosendo aprende inglés e completa os preparativos da viaxe. En setembro, a expedición parte do peirao de Gravesend a bordo da fragata Isabella rumbo á remota Australia. Por fin levamos áncoras. E a Isabela, hinchando maxestosamente as súas velas, sucaba tranquila as augas do plácido Támesis. Mais pouco durou tanta bonanza porque apenas nos houbemos engolfado no estreito de Calais, cando as ondas do océano, ora levantándose cal brancas montañas de escuma, ora afundíndose e mergullándonos ata o máis profundo, a cada paso parecían ameazarnos cunha morte certa. A fragata Isabella era un incómodo veleiro de 3 mastros, de 180 toneladas, que transportaba presos convictos desde Mauricio a Sydney, onde o Imperio Británico aparcaba asasinos, como o famoso Jaco Destripador. A ruta a vela entre Europa e Australia duraba máis de 3 meses, costeando África polo Cabo de Boa Esperanza e polo Índico, seguindo o Trópico de Capricornio ata o novo continente. Durante a travesía, Rosendo saca o seu altar portátil e celebra a primeira misa a bordo, mareado e case vomitando, como conta nas súas memorias. Abonda con dicir que, en animándome a saír fora do meu camarote para botar unha ollada sobre o mar desfeito que sufriamos, caín de bruzos na camareta. Arrastrándome como puiden, logrei agarrarme a unha mesa chantada no piso e despois, andando sempre a gatas, volvín meterme con grandes penas no meu acocho, onde permanecín todo o día deitado na cama, inmóvil e como cos membros rotos, sufrindo unha cruel dor de cabeza e frecuentes vómitos. A bordo da Isabella, Rosendo síntese como o Capitán Cook, pioneiro das rutas austrais 75 anos antes. Rosendo leva o seu propio compás e anota con precisión na bitácora a entrada no Trópico de Cáncer ou o seu paso do Ecuador polo meridiano 19 oeste. Todos os buques atravesan a liña entre os 19 e os 22 graus, polo que adoitan verse moitas velas. Nós vimos buques franceses, españois, americanos e holandeses. No Ecuador sorpréndese cos peixes voadores que saltan sobre a cuberta e coa luz fosfórica do plancto adherido a unha maroma enroscada coa que o capitán chancea facéndolles pensar a Rosendo e os asustados navegantes que é unha gran serpe mariña. Rosendo pasea sobre cuberta e contempla extasiado o mar, ofrecendo oracións a Deus, pero non lle gusta a cerimonia do bautismo do Ecuador. Obsérvase entre os mariñeiros ingleses un extraño costume, o de celebrar o paso da liña cunha ridícula cerimonia, moi pesada, por certo, a que lle deron o nome de bautismo. Escollido o paciente entre os máis novatos da chusma, séntano no banco máis baixo e alixoso. Logo, untanlle con graxa a cara e a cabeza e despois botan derriba dela auga de fergar morna mesturada con alcatrán, mentres outro mariñeiro empeza a rasuralo co peor e máis cego coitelo da cociña. O misioneiro galego fascínase pola navegación no Índico. Contempla os miles de albatros planeando tras o ronsel do barco. Pesca con anzol como pasatempo e polas noites observa as estrelas cun telescopio. Anto mar rixo ou unha ameaza de temporal,
Salvado reza e canta a Salve Regina. Por fin, sobre a tardiña do 7 de xaneiro de 1846, avistan a costa occidental da Australia. Na tarde do día 7 de xaneiro, o mariñeiro sentinela que estaba na gavia do Pau Maior aturrou cando menos o esperábamos. Terra! Terra! É imposible describir o entusiasmo que tales berros espertaron en nosotros e os latexos que daba o noso corazón. Botan áncora na baía de Gates Road por ser xa noite pecha e, o outro día, con 11.200 millas na popa, a Isabela fondea ante as praias de Fremantle e desembarcan chorando. Así que lle viramos as costas á fragata, a tripulación enteira aturrou por 3 veces consecutivas. Hip, hip, hurra! En canto cesou o alboroto dos hurrás, entoamos con devoción as ladaíñas lauretanas, continuando con elas ata o punto do noso desembarco. E axeonllámonos naquel mesmo lugar en que puxeramos primeiramente os pés. E cantámolo Te Deum. Pasaron 113 días de navegación. O intrépido freire nacido en Tui, ao abeiro de San Telmo, valedor dos mariñeiros, está no outro lado do mundo, case nas antípodas de Galicia. Como o capitán Cook, como o misioneiro Livingstone, como o naturalista Darwin ou como o sabio Humboldt, o mozo Rosendo Salvado non lle teme ao destino e está sedento de aventuras. «113 días de navegación, todos xuntos navegando no mesmo barco. Rosendo Salvado, a tripulación, as 6 monxas irlandesas, o capitán, o contramestre, os mariñeiros, ata ratas que ian a bordo. 3 meses e medio comendo que? Durmindo como? Imaginades como foi esa travesía?» Aqueles navegantes como Cook, Darwin ou o propio Rosendo Salvado eran auténticos heroes. De feito, a viaxe de Rosendo e Serra ata aquí, ata Australia, foi durísima, pero o que non sabían eles é que o peor aínda estaba por chegar. Se atopa as súas pegadas ata a misión, atravesando o bus, a selva australiana, comendo gusanos ou mesmo carne de serpe ou de canguro, contaréivolo no próximo capítulo.